Hola. Hola, ¿escoltades? Máis ou menos. Bons días a todos, pais, nais, nenos e nenas do Colegio da Picota. Como ben sabedes, este ano vamos do Entroido dos Panos, porque celebramos o Patrimonio Cultural Galego, o Colegio, e ademais, a nivel europeo, é o ano do Patrimonio Cultural Europeo. Que menos para esta ocasión que no noso Entroido recuperar unha bella tradición ancestral daqui da vosa zona, vale? Daqui de Arcos. Isto non se podría levar a cabo se os pais nais non colaborases e os profes e alumnos non prestasen tamén a súa ajuda. Moitas gracias a todos vós por estar aquí, vale? Moitas gracias ao alumnado profes. Convidámonos agora a degustación dos doces típicos que vos divirtades aquí connosco e que pasedes un bo entroido. Venga. Hola, hola. Por favor, a ver se podemos poñerles todo o alumnado aquí para que nos quite unha foto, vale? Vámonos poñer por orden os máis pequeniños diante e os máis grandes detrás de todo, sí? Poñémonos, poñémonos a este xeito, aquí para lá. Podíamos organizarnos de tal forma que os baixos queden diante, vale? Diante vosa vamos poner a primaria infantil. Por favor, ponedvos porque unha foto vamos a tratar de histórica, vale? Poníamos todos. Brazos tamén. Vale, ahora primaria, aquí por diante, por favor. Sexto,